O peche deste acto vais a facer con palabras feitas canción, pero previamente, para que as palabras rematen, vai falar o alcalde, presidente do Concello de Paradela, responsable das cousas que estamos comentando e vivindo, centradas, en este caso, na homenaxe permanente do Concello de Paradela a Manuel Rodríguez López. Boas tardes. Cómpreme a min entrar no capítulo de agradecementos como responsable deste Concello, como responsable deste acto tamén. E como non, teño que comenzar agradecéndolle sinceramente a presencia aquí aos galardonados don Manuel Terrín Benavides, don Francisco Carlos Lobrido, don Mardemerio Iglesias do Barro, o mismo que outro músico e persoa importante da cultura galega que está por aí afora, que contamos tamén ca súa presencia, Mini, así como a todos os membros do xurado, familiares de Manolo. E continuarei os nestes agradecementos coa felicitación sinxela aos premiados, aos galardonados neste acto, a vez que nos alegra que baixo a ilusión cumprida do poeta de Paradela salgan á luz estas obras que se esparcirán polo universo da literatura a través da comunicación escrita, tanto en poesía como narrativa, engrandecendo dun xeito especial este noso certame. Agradecemento que quixera facer extensivo a todos os participantes nesta sexta edición, pola súa concurrencia, por certo, moi numerosa, un cento de traballos e de gran calidade, o que é fácil comprobar a calidade dos mesmos si nos referimos aos currículos que aquí se acaban de expoñer dos dous galardonados neste certame. Tiña Manuel Oreste Rodríguez López unha ilusión, esta non era outra que de traballar en exclusiva pola cultura galega. Esta entrega de premios, este acto, acredita o cumprimento da súa ilusión. E se damos unha ollada a esta década, desde o seu pasamento, febreiro do 90, vense trazando unha gran obra, unha gran partitura que xa máis rematará, pois como quedou dito por importantes persoeiros, Díaz Eterno, a vivecedor da vida galega, a tua obra faita inmortal, etc. Manolo segue a ser o traballador infatigable, comprometido e que non dá lugar á apatía. Manolo forma parte xa da santa compaña de galegos inmortais, santos, guerreiros, homes das letras, das ciencias, que, como dixo Alfonso Rodríguez Castelán. Recentemente, con motivo da inauguración deste centro cultural, dicía que este edificio ha de ser un lugar de encontro, sobre todo entre xeracións. Tamén nesta ocasión cumprimos co desexo do noso mestre. Deixou escrito, a través dun traballo que titulaba "Que me dera toparme co trasgo", deixou escrito o seguinte: debemos de aprender das nosas xentes, estudiar os seus costumes, recoller os seus ditos ateigados de sabencia, escolmar as verbas asulagadas nos anacos, máis extremos das nosas bisbarras, e devolver ao povo as súas propias creacións, polimentadas e adornadas pola man do artista, para que poda ollarse nelas ou sentirse orgulloso de ter unha idiosincrasia propia. O éxito deste certame débese en exclusiva ao noso fillo predilecto, a Manuel Oreste Rodríguez López, o noso poeta obreiro, poeta da terra, home comprometido e esforzado, cheo de sabiduría, que nos deixou tan importante legado. Se algunha carencia existe, habrá de mirarse hacia os gestores, en especial de quen lles fala, polo que pedimos disculpas. Quédanos, pois, facer un chamamento a todos os aquí presentes, en especial aos xóvenes que nos acompañan, que lean o libro Vida e obra de Manuel Oreste Rodríguez López, que xa se está entregando e se vai entregar ao final deste acto, se alguén non ten o pode recoller. Coñezcan da súa obra e segurolle que a luz de Manuel halles de ser guieiro en moitas das súas facetas da vida. Gracias a todos por compartir un acto tan entrañable como este e honrar ao noso mestre e amigo, fillo predilecto Paradela. E remato con outra frase do poeta, cando dixo: por hoxe deixo-te, pero non coides xa niño, e xa tan rematado o meu cantar. Gracias.